A Praza de Abastos de Noia é unha das que conta co maior número de postos en activo de toda Galicia. Esta circunstancia, unida á súa situación estratéxica no centro da vila, fai que a Administración estea a apostar pola súa dinamización. 900.000 euros, cofinanciados pola Xunta e o Concello en varias anualidades, permitirá mellorar as instalacións, redistribuindo o espazo e acondicionando para acoller actividades complementarias. Entendemos que, dada a ubicación estratégica que ten a Praza de Abastos de Noia, tendo en conta que das de Galicia que dispoñen de un maior número de puestos todavía operativos, que hai determinados establecementos que sufren unha pérdida de usuarios e de clientes e que esa remodelación pode contribuir a mellorar digamos, a aceptación por parte deses usuarios da nosa praza, e entendemos que é un dos pasos importantes, unha das inversións que nós entendemos como prioritarias, que sabemos que vai digamos, a materializarse ao longo dos dous vindeiros anos de legislatura, 2018 a 2019, que posiblemente incluso teña que solaparse ata o 2020, pero que farían posible que se vira ampliamente modificada. Trátase dunha actuación integral que melloraría tamén a integración dese edificio dentro do casco histórico. A maior parte dos traballos centrarase na planta superior, aínda que tamén se procederá á remodelación estética da fachada e a renovación de servizos. Son actuacións fundamentalmente na planta superior, pero tamén se plantexa unha reforma no exterior, na recollida de pluviais, na mellora da iluminación e na optimización dos espacios, e tamén na regulación das vallas publicitarias, que pretende que esa publicidade desapareza e se emita a través de pantallas, co cual vai a supoñer unha mellora estética significativa tamén nesa instalación. A intención do Concello é consensuar o proxecto de reforma cos praceiros, polo que serán convocados a diversas xuntanzas durante a redacción do proxecto.